información, le dixo que era injusto que lle devolveran a aqueles que pagaron, e dixo que era injusto que lle cobraran as sancións. Eso, yo dixo vostede aí diante aos pensionistas afectados. Por tanto, claro, é moi fácil agora que xa non sabedes dicir outra cousa. Pero a mí se eu digo que isto é unha trama organizada por parte da facenda estatal para roubarle aos pensionistas galegos máis de 25 millóns de euros. E llevo a explicar por que unha trama organizada. Fíjense vostedes, vostedes para tapar ese burato de déficit están buscando sempre que paguen os mismos, os traballadores, os desempregados e os pensionistas. E neste caso, había sido conta que a pesar de que levan 40 anos sin cobrarle a este pensionista esas cantidades, pois había que cobrarles. Pero incluso se detectaron que había algúns que non tiñan obliga de declarar porque non chegaban aos topes. E, extrañamente, Facenda lles mandou un borrador donde non figuraban as pensións de estranxeiro. E, en cuanto a estes pensionistas confirmaron o borrador, automáticamente foron sancionados pola Facenda. É unha realidade que está sucedendo neste país e que vostedes sabían. Por tanto, eu digo de unha forma clara que este é un roubo aos pensionistas. É unha trama organizada para trasladar máis de 25 millóns de euros que lle corresponden a pensionistas galegos aos bolsillos de Facenda que despois irán a parar a Bankia e os catro de sempre. Iso que hai detrás desta cuestión. Pero como poden vostedes cualificar a un goberno que toma esta decisión e que, por exemplo, toma a decisión que se descobre estas cantidades, estas sancións, incluso a persoas parecidas? Como pode calificar unha situación onde se está obrigando a xente que teria que ser herdeiros dos afectados que non poidan efectuar as súas heranzas na mentre non paguen estas cuestións? Como se pode verificar isto? Pois evidentemente nos queremos que unha trama organizada para seguir estimando o país simplemente para favorecer, digamos que, os petos do de sempre. E vostede fala de equidade e fala de principios. O único principio vertical que defende o Partido Popular é facer o que mandan os de arriba, a Merkel, a Troika e todos os que mandan sobre vostedes. Ese é o único principio que aplican vostedes na política. Facer o que me mandan. E neste caso, o que me manda a banca ou o que me manda a Troika. Porque se vostede fala de que todo o mundo está obrigado a declarar, me gustaría que foran tan contundentes declarando as contas en vez do Partido Popular. Declarando sobres da financiación e dos sobrepagos dos altos cargos do Partido Popular. Me gustaría que foran tan contundentes cando o presidente do Senado dice que non sabe o que ten que declarar, pero non pasa nada. Me gustaría que foran tan contundentes obrigando ao xefe do Estado a pagar a multimillonaria operación que lle fixeron onte. Me gustaría que foran tan contundentes dicindo tamén a ese xefe de Estado que ten que declarar esa donación que lle fixeron os seus fillos, eses que son tan boa xente que están inmersos en causas penales por tramas de corrupción. Esa é a realidade. Vostedes obligan a pagar os de sempre. Eso sí, si os que teñen que pagar son o propio Partido Popular, os seus altos cargos, incluso a Casa Real, aí non, aí hai que ter cuidado e hai que ter presunción de inocencia. Cos pensionistas de estranxeiros non hai presunción de inocencia, aí mano dura e aplicación estricta da norma. Eu me gustaría, insisto, que a norma tamén o aprobaran de forma estricta como ustedes. Pero, desde logo, o que debe quedar claro é que isto non é unha casualidade. E que unha vez máis aquí se escurre a responsabilidade de que tomou a decisión. Alguén pensa que houve un funcionario que intencionado que lle deu o botón do cobrar. Non é verdade. Aquí houve unha responsabilidade política dun goberno que decidiu que ia quedarle o botón de cobrar. Eso é a responsabilidade que nos exercemos. E, polo tanto, como foi unha decisión política, o que pedimos é que haya unha decisión política para revocar esa decisión. E a decisión política ten que ser devolver os cartos a aqueles que pagaron e pagaron incluso as sancións, revocar os expedientes sancionadores e empezar desde cero. Empezar desde cero. E, sobre todo, informar a xente de cal é a situación. Eu vou dicir aquí, nesta Cámara, fai poucos días, que vostedes non informan, porque cando falan de sobres para informar, vostedes os sobres os utilizan para agochar os billetes de 500. E non para mandar notas explicando aos pensionistas cal é a súa situación. Pero vostedes non se conforman con iso. Non se conforman con iso. Están quitando da cidadanía galega máis de 25 millóns de euros. 25 millóns de euros que se van a deixar de gastar nas nosas tendas, nas nosas librerías, nos nosos comercios de proximidade, no noso transporte público. 25 millóns de euros que van a deixar de ingresarse en aqueles autónomos que vostedes dicen defender, en aqueles emprendedores.
¿A quién le van a vender? ¿O a quién le van a ofrecer productos a los emprendedores galegos que ustedes quieren defender? A los pensionistas que deben ahora que devolver más de 25 millones de euros. Esto es una aberración en términos de justicia social, pero también una aberración económica. Porque una vez más, aquellos que decían que el dinero está mejor en los petos de los ciudadanos, lo que están haciendo es meter a mano los petos de los pensionistas para regalarles cargos justamente engañados por los pensionistas a grande banca alemana y a grandes bancas multinacionales. Más nada y muchas gracias.